Bos días, estou poniendo un apreto aquí ao novo director da banda Xuvenil de Xinzo, pedíndolle outra, porque eu creo que esta actuación fantástica, pedimoslle outra, non? Agradecer a presencia a todos vos nesta praza emblemática. Aquí denose moitos concertos de música, da banda de música, da banda de música. Agardamos que sigamos dando concertos de música nesta praza e agradecerles a banda de Xinzo, a toda esta xente, o seu traballo, o seu bom facer e, bueno, pois tamén invitar a todos, convidar a contemplar esas fotos da Pontareas que foi e que en algúns casos botamos de menos aquel Pontareas, aquel deseño urbanístico que tiña Pontareas na súa data e que con esta exposición tratamos de que a xente coñeza o que xa moitas das cousas que non existen. Tamén, seguindo coa programación de outono, aproveito para convidaros que esta tarde temos a obra de teatro Sillas Bravas a partir das 8 da tarde. Moitas grazas. Parabéns.